Comezar a semana cun día de festa é un gran plan, así que no CEIP Virxe de Covadonga os nenos e nenas estaban encantados coa idea de celebrar o Día das Letras Galegas. Escolares e profesorado adicaron a xornada a fondar na figura e a obra da xornalista e escritora Begoña Caamaño, pero tamén a difundir a música tradicional e a cultura galega. Na maioría de centros da provincia adiantaron esta celebración o venres pasado. Neste, preferiron agardar a hoxe luns.